Hermanos Sánchez Pontenova SL, tractores para todas las necesidades, compactos, seguros, potentes, económicos, trituradora Sego. Hermanos Sánchez, ofrecemos calidade e servizo. Nesta semana coñecíamos os datos de desemprego. Pese a que os datos no ámbito autonómico apuntan a un descenso do paro en termos intermensuais no mes de marzo, as cifras concretas do sur de Lugo non son precisamente de baixada. No que se refire ás comarcas de Chantada, Lemos e Quiroga registranse como demandantes de emprego un total de 3.777 persoas. No concello de Chantada figuran neste mes un total de 594 persoas desempregadas, o que supón un incremento de 10 parados con respecto ao mes anterior. En Carballedo están inscritas 119 persoas e en Taboada 157. Hoxe saímos á rúa para medir as impresións dos veciños con respecto á situación. Son todos ganaderos, non son obreros, son ganaderos e vamos a ver, apuntanse no paro cando había de paro por ser de traballo das 8 de paro, pero ahora, como o paro está todo agotado, non é obreros en dúas palabras, aquí non hai empresas. Hai 4 que teñen algo de xente, era máis, para de contar. Non eres optimista? Non, aquí nunca na vida. Aquí traballo, o pouco traballo que hai xa está dado. Xa non hai que buscar nada. Yo me quedé en el paro precisamente, me tuve que poner por mi cuenta, pues para intentar vivir. Es que aquí no hay industria, no hay fábricas, no hay trabajo para los que no tienen un negocio familiar y continúan con él. Pero es difícil emprender algo aquí, ¿no? Bueno, aquí en todos lados, pero no es un lugar donde donde haya mucha gente. La zona sur de Lugo, pues históricamente siempre fue una zona con bastante poca gente y cada vez hay menos. Hai traballo, que pasa que hai algúns traballos que non son, a ver, como dicirche... Porque os sueldos son baixos, o mellor, ou están mal pagados. Porque ao mellor hai outras axudas por detrás, entón, para que vou a traballar se me van a pagar igual. Eu sigo pensando que hai demasiadas axudas para non traballar. Aquí xa temos varias cousas que non coinciden. As pensións que temos os máis pequenos. Eu, sendo autónoma, teño unha pensión como a calquera da agraria. Se non ten a muller un algo de reslo, teria que sachar na horta, porque é imposible casi. Para a xente xoven non se tampouco... A xente xoven non a pegan, e tiran razón. O que teña un traballo, pois sí que non van a outra cousa, claro. Pero eso sí, os soldos son baixos tamén, entonces... Eu Dios me libre que estuvera eu solo ca miña paja. Moitos veciños apuntan ao fomento da implantación de empresas e do solo industrial para aliviar as cifras de emprego. Aquí en Chantada temos un polígono moi bon, pero o que falta son emprendedores. Pero non lle poñen facilidades. Non, facilidades, eu non sei se os terrenos é o que quere poñer unha empresa agora no polígono, se o terreno hai que pagalo ou é gratuito. Eu creo que o terreno que o tiñan que dar gratuito e dar axudas a novos emprendedores. Chantada temos un problema moi grande que perdemos población. Eu levo 23 anos en Chantada, estuve en 23 anos de taxista aquí, e entonces timos pois aproximadamente en 23 anos unhas 5.000 personas menos da población. Pois eu creo que o emprego pois habría que buscalo a través dos políticos que fixeran un poquinho máis por fomentar as empresas no polígono, creo. Pero bueno, eu creo que deberían empezar pola xente xoven. Aquí para a xente xoven non hai casi... Non hai nadie. Eu vexo que, bueno, eu traballo desde a hostelería, como moita xente pode, bueno, sabedes vos tamén. Generalmente a xente de entre 20 e 35 anos en Chantada non está casi nadie, os xóvenes marcharon casi todos. Como ven, non atopamos moito optimismo na rúa. Sen embargo, si unha certa esperanza dende o punto de vista de algúns veciños que traballan polo sector servizos. Os momentos siguen sendo difíciles, pero de todos modos eu penso que xa se tocou fondo. Que xa se tocou fondo no ano pasado, no 2014. Desde a época de Navidades, no inverno, no que levamos de 2015, notase unha certa recuperación. Non a que queríamos, o sea que sempre, lógicamente, deseamos máis, pero unha certa recuperación vaise notando. Hai un incremento de ventas,
É o que vos podo decir. Pero aquí, sin embargo, parece difícil, o sea, non se dá creado emprego en Chantada. Por desgracia, vaya, en Chantada en moitos lugares, ojalá, vayan arrancando, pero sí, a creación do empleo, pois os datos dícenos que non, que todavía non é que se cree, síguese destruindo o empleo. E os empleos que se crean, pois, son con rentas ou con contratos moi baixos. Crees que hai xente que non quere traballar porque os soldos son baixos? Penso que non, todo o contrario. Eu creo que a gran maioría da xente que quere traballar, que desexa traballar, a xente xoven desde logo. Eso de que non quere traballar, eso é un mito ou algo que nos queren facer creer. Eu penso que todo o contrario. A xente quere traballar, o que pasa que non hai oferta. É o gran problema. E despois, por parte de determinados grupos de empresas, falemos a nivel alto, sácaselles un rendimiento especial precisamente. O sea, hai moita oferta de traballadores moi preparados e moi cualificados e pouco empleo para esos traballadores. O desexo é que repunte canto antes, porque é moi injusto.